Gustaríame que houbera máis porque nos damos oportunidade de que se presente quen queira e eu creo firmemente nas primarias e creo que é bo que haxa debate e creo que as primarias ben levadas e ben entendidas poden ser moi boas para xerar debate para ver as distintas opcións, non? A xa candidata oficial de Compromiso aludiu ao traballo realizado nestes últimos 4 anos á fronte da alcaldía de Muros. Fixéronse moitísimas cousas nestes 4 anos, por primeira vez non van a figurar nos programas electorales importantes obras e demandas, por primeira vez vai haber que cambiar os programas electorales, en moitas convocatorias se repetía sempre o mismo nas propostas de todos os partidos políticos, agora vai haber que cambialas porque hai moitas cousas que se poñían sempre que xa non se van a poder poñer. Aínda así queda moitísimo por facer, moitísimo, co cal nos queremos seguir en esta línea de transparencia, de participación e de traballo serio e responsable. Alfonso agarda mellorar os resultados do partido nas últimas eleccións municipais e que a veciñanza recoñeza o traballo realizado por ela e polo seu equipo durante este mandato, a pesar de estar gobernando en minoría. Teño a esperanza de aumentar o número de concelleiros, espero que a xente recoñeza o traballo que fixemos estes 4 anos nas circunstancias nas que o tivemos que facer, sendo só 3 persoas e con unha oposición que nos puso as cousas moi difíciles e están aí os plenos para ver que agora, dende que estamos nós, sí que se poden ver porque se retransmiten en directo e quedan colgados na web, en internet, en YouTube. Entón agardamos poder contar con máis persoas para poder facer o traballo en mellores condicións. A presentación oficial da súa candidatura terá lugar este sábado, nun acto que se desenvolverá no Camping A Bouga de Louro, ás 8:30, e no que, ademais dela, intervirán o presidente de Compromiso por Galicia, Xoán Bascuas, e a secretaria da Formación a nivel local, María Sambade.